El Partido Popular explicaba esta mañana su postura sobre el plan de regadío de A Limia y sobre la ley de desenvolvimiento rural. La número 3 al Congreso, Ana Belén Vázquez, explicaba que en los 4 años de legislatura socialista no se invirtió un solo euro en este proyecto, al que le quedan todavía cuatro fases por finalizar. Que nos veña a señora Espinosa, por ser candidata paracaidista aquí en Ourense, a enganarnos, a dicirnos que tuvo que estar 4 anos como ministra de Agricultura para declarar de interés xeral unhos regadíos que xa habían sido declarados por unha lei e que aquí consta, pois que nos está é unha tomadura de pelo e que non nos trate como parvos. Que ela queira quitar un rédito político ou non, pois mira, tuvo 4 anos para podelo quitar e convencer aos ourensanos de que merecían o seu apoio por todo o que levaba feito por esta provincia. Para el alcalde de Xinzo, que el plan no se haya concluido está directamente relacionado con la declaración de zona ZEPA. Nós estamos moi a favor da ecoloxía, do medio ambiente e queremos que se declaren zonas cepas, pero que non sean esencialmente as agrarias. Nós estamos na zona agraria por excelencia, a máis importante que ten Galicia desde o punto de vista agrícola, pero non estamos de acordo baixo ningún concepto en que, por lo tanto, que sea alí. Sobre la ley de desenvolvimiento rural, Vázquez recordó que fue vetada en el Senado por todos los partidos políticos y que se sacó adelante en el Congreso con el apoyo de dos tránsfugas y el BNG. Afirmó también que la de la ministra de Agricultura ha sido una gestión nefasta en Europa y que por eso España ha sido el país que más fondos ha perdido. Continuando con los actos de precampaña, los candidatos socialistas al Congreso y al Senado, Alberto y Miguel Fidalgo, mantuvieron hoy una reunión con el secretario general de la Unión de Trabajadores Autónomos de Galicia, Eduardo Abad, para escuchar las demandas de este colectivo. En el encuentro se puso de manifiesto la necesidad de desarrollar el Estatuto del Trabajador Autónomo, que afecta a 25.000 trabajadores de la provincia ourensana. Con este marco legal vense xa a decir cales son os dereitos e as obrigas dos traballadores autónomos e traballadoras autónomas do Estado. Temos claro cal é as reglas do xogo, temos claras as fórmulas de traballo e, polo tanto, temos o principio principal, precisamente, que é andar con dereitos e andar con obrigas. Unha empresa puxante, sólida, respectuosa, innovadora, sensible, galega. Copasa.